Nuevamente. ¿Qué foi? Onde estou? Onde estou? San Martiño, San Martiño, viva! Frei Pichén, que fago aquí? Pero non sabe San Martiño que é o mes de marzo, xa, que ten que vir. Oh, mira, e que? Como vai a celebración? Como vai a miña festa? Non vos voltaríades visigodos? Bueno, tranquilo, San Martiño, tranquilo que somos suevos perdidos. E a festa vai para arriba, pero bueno, como o cometo da festa. Moi ben, Frei Pichén, moi ben, pero... Outro, importante, o da idolatría, o de non andar adorando aí calquera cousa, eso como levamos? Bueno, e vou dicirle ao señor San Martiño, milei. ¡Pan! ¡Pan a fuego! Non tome máis Coca-Cola que se pon moi malo. Pois aí vexa, Martiño, hai que pulir os litalliños, pero cada vez apúntase máis xente, está unha maravilla. Sí, a beber o viño apúntase todo Cristo, pero o que importa é manter a ortodoxia, porque estades feitos uns herexes, uns piscianistas, parecedes visigodos, coño. Pero sei que quere San Martiño, vivimos en tempos de alopecia desenfrenada. Todos son expulsos. Marcho desgustado, Marcho desgustado. Celebrade o San Martiño, o do porco non, o outro. O do porco xa o celebramos todos os días. O apóstolo dos suevos. Celebrade aí. Celebrademe, hostia. Celebrade aí. Que tens que facer? Nuevamente. Macho, San Martiño, ora que fago. Terei que celebrar, non credes? Terei que celebrar.